O 061 non aclara se a ambulancia medicalizada con base no Hospital do Salnés volverá a ser trasladada a Sanxenxo no verán do 2025. Unha decisión que un ano máis estivo rodeada de polémica. Que tal? Moi boa noite. Polo de momento, coa chegada do mes de setembro, o equipo xa opera dende o Hospital Vilagarcían. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. O Concello da Pobra, últimos detalles do dispositivo de seguridade pro Nazareno. A subdelegada do Goberno presidiu esta mañá a Xunta Local de Seguridade. O Partido Socialista contra a suba do canon do lixo anunciada por Sogama. O Grupo Municipal de Pontevedra levará ao pleno de setembro unha moción para instar a Xunta que reverta o incremento das taxas. A Xunta recibe 10 ofertas para executar as obras de mellora de seguridade da estrada PO 531 ao paso pola parroquia de Campañó, en Pontevedra. A actuación suporá un investimento total de 862.000 euros. Por todos son avanza na rexeneración do seu litoral. Faino coa recuperación dos antigos amarres de Boa. O proxecto conta cunha axuda do Plan de Embelecemento do Litoral. Valga despide o seu agosto gastronómico superando os 200 kilos de alimentos donados. O recadado xa se entregou hoxe aos servizos sociais do municipio. Estamos nas novas do día. Comezamos. Xa está operativa a nova base da ambulancia medicalizada do 061 no Hospital do Salnés. As instalacións renovadas e máis amplas recibiron hoxe a visita do Conselleiro de Sanidade, un acto que se fixo coincidir co retorno da ambulancia medicalizada a este centro hospitalario despois de operar durante todo o verán dende Sanxenxo. A pesares da polémica, dende o 061 non aclaran se esta medida se volverá a repetir o vindeiro ano. 4 habitacións, sala de reunións, vestiarios diferenciados por sexo e un almacén. Son as dependencias coas que conta a renovada base da ambulancia medicalizada do 061 no Hospital do Salnés. É unha deuda pendiente, largo tempo, da Consellería, con a xente que traballaba aquí. Unha das liñas estrategias nosas é non solamente cuidar os pacientes, sino tamén cuidar os traballadores. Esta nova base, esta nova estructura, vai mellorar, sin duda, a calidade de vida desta xente. A visita fíxose coincidir co retorno a esta base da ambulancia medicalizada despois de pasar todo o verán operando dende Sanxenxo para atender o seu incremento de poboación. A ambulancia medicalizada é unha, que é a que está aquí, en principio é a única que hai medicalizada na comarca do Salnés, insisto. Vale, aparte de eso temos ambulancia de soporte vital básico, efectivamente, que tamén pertencen ao 061 e que están durante todo o ano, e que durante o verán, cando se cambia de base a ambulancia de soporte vital avanzado, se dota dunha ambulancia de soporte vital básico máis nestos 2 meses aquí tamén para a cidade de Vilagarcía e o que a contorno de Vilagarcía. A pesares da polémica levantada por esta medida, dende o 061 non aclararon hoxe se repetirá o ano que ven. O próximo ano non sabemos o que pasará, veremos como é. Xa digo, vivimos a inaugurar a base, que non é un pouco motivo de o traslado en época estival desta ambulancia a Sanxenxo. Entón o próximo ano verase, estudiaremos, pero cando movemos a ambulancia non faise en función dunhos criterios de explotación de datos e de ver en onde se tenden máis emerxencias nunha época, noutra, nunha zona ou noutra dentro da propia comarca do Salnés. Dende o Concello de Vilagarcía xa reaccionaron a esta visita. Pro Goberno Vilagarcián, as declaracións dos responsables de Sanidade e do Sergas son indignantes. Recordan que a poboación incrementa notablemente en toda a comarca do Salnés, así como o número de incidencias sanitarias, e insisten en que a decisión de trasladar a ambulancia medicalizada a Sanxenxo durante o verán deixa o norte da comarca desatendido e sen medios para cubrir urxencias con risco vital. Na súa visita ao Hospital do Salnés, o Conselleiro de Sanidade fixo tamén balance do que foi o verán a nivel sanitario. Segundo Antonio Gómez, o servizo funcionou así como os reforzos que se puxeron en marcha para garantir a atención á poboación. Gracias á planificación, xestión e sobre todo o compromiso dos profesionais sanitarios do Sergas,
hemos pasado un verano sin grandes incidencias, ¿no? En ese sentido. Todos los pacientes han tenido su asistencia, que era nuestro objetivo. Nuestro objetivo era cubrir de una manera absoluta toda la población galega y también toda la población que viene de fuera. Todos los pacientes tuvieron sus consultas, todos los pacientes fueron atendidos en urgencias hospitalarias y hospitalarias, todos los pacientes tuvieron sus camas, de manera que la valoración global é boa, ¿no? As medidas foron boas, o resultado está aí, tenemos que facer unha valoración final con números que se faremos, e nada, entre a apocalipsis, ¿no? E a iracundia, pues, o sea, que se ha puesto pues es o compromiso, o traballo, a implicación de todos os profesionais. Os pais do colexio Brea Segade de Taragoña non levarán os seus fillos ao colexio ata que a Xunta dote o centro de persoal suficiente para atender as necesidades do alumnado. Así o plantexaron no transcurso da concentración desenvolvida a pasada tarde nas instalacións educativas. Ademais da falla de profesorado especializado para atender os nenos con necesidades específicas de apoio educativo, denuncian que se supera a ratio de alumnos en varias clases, incumprindo a lei. A maior parte dos pais amosáronse dispostos a secundar esta acción de protesta ata que a Consellería de Educación atenda as súas demandas. O Concello da Pobra celebrou esta mañá a Xunta Local de Seguridade para coordinar o dispositivo de cara ás festas do Nazareno. Estivo presidida pola subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, e contou con representación dos corpos de seguridade e entidades colaboradoras. O Concello da Pobra está inmerso no deseño do dispositivo de seguridade para as festas do Nazareno que concentran na vila miles de persoas. Esta mañá reuníase a Xunta Local de Seguridade para coordinar os distintos corpos e entidades que colaboran no operativo. Estará composto por axentes da Policía Local, Garda Civil e Protección Civil. 17 policías, os que van a facer, digamos, a vixilancia, me refiero a policías municipais. 10 son daqui da Pobra. Se vai a fortalecer con 3 policías de Ribeira, outros 3 de Porto do Son e un máis de Brión. Despois, en canto a medios efectivos humanos, tamén vamos a contar ca Garda Civil. A Garda Civil vai a ter 2 patrullas que pode ampliarse un pouco, pero, bueno, de momento van a ser esas 2, xa seguro. E despois Protección Civil, en total calculamos que van a ser sobre 25. 10 de aquí da Pobra e 15 que van a vir de colaboracións cos asuntamentos limítrofes. Instalarase tamén un posto de mando avanzado de Axega e varios puntos violeta. En canto ao tráfico, está previsto habilitar distintas zonas para o estacionamento de vehículos na zona dos Areos e na esplanada portuaria, así como no aparcadoiro do Gadis, que cederá este espazo o domingo día da procesión. Ademais, o apoio para garantir a máxima seguridade durante os festexos do Nazareno, a subdelegada do Goberno en Galicia sinalou a estreita colaboración que o Goberno Central ven mantendo co Concello da Pobra en diversos ámbitos, como a rexeneración do litoral ou a eficiencia enerxética. Estamos traballando tanto na recuperación dos espazos da costa con esa obra que xa rematamos na Ribeiriña, pero tamén, bueno, pois traballando no ámbito na costa con programas que teñen que ver coa conectividade a través do programa único, con temas que teñen que ver coa financiación e cos fondos do Pacto do Estado de Bioxen para traballar no eido da prevención da violencia de xénero. Como lles digo, bueno, pois por suposto turismo, non? Un plantexamento sostible no ámbito turístico. Creo que son temas importantes que inciden na calidade de vida da veciñanza e cos que nos, o Goberno de España, está absolutamente comprometido. Os últimos investimentos realizados na Pobra polo Goberno Central ascenden a 5,6 millóns de euros. O Partido Socialista contra a suba do canon do lixo anunciada por Sogama. O Grupo Municipal de Pontevedra levará ao pleno de setembro unha moción para instar a Xunta que reverta o incremento das taxas. Segundo o anunciado, o canon pasará dos 66 euros por tonelada que se paga na actualidade aos 108 euros no 2025. Unha medida que, aseguran os socialistas, suporá un gran impacto nas arcas municipais e no recibo que pagan os veciños.
O Partido Socialista reclama á Xunta de Galicia que non aplique a suba do canon do lixo anunciada por Sogama. Segundo a empresa pública, a taxa pasará dos 66 euros por tonelada actual aos 108 euros no 2025. A Xunta do Pontevedrés Rueda pretende en 2025 subir este canon ata 108 euros por tonelada, o que sería non un sablazo, senón un timo, o timo galaico, porque supón unha suba do 93% do recibo. Dende Sogama responsabilizan o Goberno do Estado deste incremento debido ao imposto estatal sobre vertedura e incineración, pero os socialistas apuntan que a orde chega da Unión Europea, que no 2018 aprobou unha directiva que obriga aos Estados membros a gravar os modelos de xestión de residuos como o galego, que queima o 61% do lixo que recibe. Se Rafa Domínguez e o Grupo Municipal do Partido Popular van permitir que en uns meses se suba de 56,10 euros tonelada a 108 euros tonelada o seu recibo do lixo por culpa da Xunta de Galicia, pola mala xestión dos residuos que leva facendo unha década a Xunta de Galicia. Eso é o que queremos que se posicione o Partido Popular e que non bote balóns fora, non? Os socialistas levarán ao pleno do mes de setembro unha moción sobre esta cuestión. Reclamarán á Xunta que non aplique a suba e que manteña a bonificación do 15% para os concellos que implanten o colector marrón, que foi eliminada por Sogama no mes de xuño. Manter a anterior bonificación do 15% deste canon unitario que en Pontevedra si ten sentido, deixando así a cuota, a tasa en 56,10 euros por tonelada de residuos domésticos xestionada. Que se distribúan os máis de 12 millóns de euros do Fondo Ambiental entre os concellos galegos en función do volume de residuos depositados e a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, a FEGAMP e as Consellerías de Medio Ambiente e Facenda para revisar o modelo de xestión de residuos de Galicia son outras das reclamacións que se inclúen na moción. A Xunta recibe 10 ofertas para executar as obras de mellora de seguridade da estrada PO 531, o paso pola parroquia de Campaño, en Pontevedra. A actuación suporá un investimento total de 862.000 euros. A Consellería de Planificación de Infraestructuras prevé comezar estas obras na vindeira primavera e desenvolvelas nun prazo de execución de 8 meses. Desenvolveránse no treito da PO 531 entre o cruce coa estrada PO 310 e o cruce coa variante norte de Poio. Trátase dun conxunto de actuacións deseñadas para mellorar a mobilidade na parroquia de Campañó, contribuindo a unha convivencia armónica entre os desplazamentos dos peóns e a circulación dos vehículos. Por unha parte, executaránse sendas peonís en ambas marxes da estrada PO 531, entre a Nova Glorieta e a rotonda da variante norte de Poio. Por outra, transformarase en glorieta a intersección en T desta vía, na súa conexión coa estrada PO 310. Acometerase unha rotonda con 2 carrís e 2 beiravías. Ademais, procederase ao acondicionamento da intersección na marxe esquerda no acceso ao colexio de Campañó. Tamén se habilitarán neste punto 2 zonas de aparcadoiro. Para acadar un proxecto integral se acondicionarán as paradas de autobús existentes. Portos de Galicia vende outorgar unha concesión administrativa á Cruz Vermella de Ribeira para a ocupación e xestión do edificio que emprega como sede oficinas, vestiarios e garaxe da entidade, situado en dominio público portuario. A tramitación da concesión contempla un período de vixencia de 5 anos prorrogables. O título administrativo contempla a exención do 100% das taxas por ocupación cando desenvolve actividades marítimas propias da entidade. Por este motivo, a entidade non terá que aboar importe algún polo uso dos máis de 80 metros de superficie do edificio que alberga múltiples usos. Unha delegación coreana visita estes días Pontevedra para coñecer o seu modelo de cidade. En concreto, son 7 traballadoras do municipio de Suncheon, coñecida como a capital ideolóxica de Corea. Hoxe foron recibidas polo alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Con esta viaxe, a delegación busca estudar e comprender o modelo urbano pontevedrés, así como a transformación realizada ao longo das últimas 2 décadas. A cidade de Suncheon ten 290.000 habitantes e está a estudar as formas
fórmulas para aliviar a conxestión de tráfico e crear unha contorna de transporte ecolóxico. A súa intención, explican, é avanzar na idea de facer unha cidade centrada nas persoas, promovendo o uso do transporte público, a bicicleta e a mobilidade a pé para confrontar o cambio climático. Algunhas das preguntas realizadas pola delegación ao rexedor xiraron ao redor da dificultade de aplicar medidas que limiten o tráfico, a oposición cidadá ou cales son os aspectos máis importantes á hora de tomar decisións nese sentido. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de seguido. O director da Axencia de Turismo de Galicia desprazouse ata Porto do Son para coñecer o proxecto de recuperación de atraques no litoral de Boa. A actuación, que conta cunha subvención para o envelecemento do litoral, enmárcase nun ambicioso proxecto para a recuperación desta zona costeira, coa dotación dunha pasarela boadiza e a creación dunhas pozas naturais. O proxecto de recuperación do bordo litoral de Boa, coa posta en valor dos antigos amarres das fábricas de Salgadura, como máximo expoñente do patrimonio histórico e industrial do municipio de Porto do Son, suporá un investimento próximo aos 90.000 euros, que contan cunha subvención do Plan de Envelecemento do Litoral da Xunta. Esta iniciativa de recuperación do litoral, que forma parte da segunda convocatoria de axudas de rehabilitación do litoral para a súa posta en valor turístico, e que este ano foron 2,7 millóns de euros e se viron beneficiados 41 concellos con 64 proxectos, entre eles este de Porto do Son. Esta actuación supón a primeira fase dun amplo proxecto de rexeneración de toda a zona, eliminando o recheo portuario actualmente en desuso, para crear unha zona de pozas naturais conectada co resto da senda litoral a través dunha pasarela boadiza. Este proxecto superaría os 2 millóns de investimento, polo que o Concello traballa xa na busca de financiamento por parte de outras administracións. Este é un proxecto que máis ou menos vai a sobre 2 millóns e pico de euros, que intentaremos, ben a través de turismo, ben a través de costas, ben a través de medio ambiente, e ademais esta é unha zona que foi desafectada por costas para que Portos pudera facer esta inversión, que tamén forma parte Portos de Galicia, non? Bueno, seguiremos chamando a portas, porque este é un proxecto moi bonito, ademais que queremos facer, unha vez que saquemos todo o que é o recheo, facer como unhas pozas naturales, non? É un proxecto moi bonito que, ademais, un puerto que non ten utilidade, un recheo que non ten sentido e que, ademais, Costas do Estado o que di é que quer recuperar espacio ao mar. Bueno, pois, que mellor exemplo que é recuperar espacio ao mar e facendo estas cousas. Congalsa foi distinguida co Premio de Sostibilidade Empresarial de Galicia que outorga a Xunta. Estes galardóns recoñecen as boas prácticas en materia laboral, ambiental e social, así como a aposta pola conciliación. A firma pobrense Congalsa resultou galardoada na cuarta edición dos Premios de Sostibilidade Empresarial de Galicia, na categoría de Gran Empresa. A directora de Relacións Externas, Isabel Cañas, recolleu esta mañá o galardón da man do conselleiro de Emprego, José González, quen destacou a aposta de Congalsa pola innovación respetando o medio ambiente a través de prácticas de produción sustentables. Na súa intervención, Cañas reivindicou o papel que deben ter as empresas para xerar un impacto positivo na sociedade, con políticas que favorecen tamén o fomento da conciliación e a corresponsabilidade. Congalsa comparte galardón co Club Celta de Vigo, premiado na categoría de mediana empresa, e aplicacións de bombeo industrial, distinguida polo seu papel no ámbito da conciliación. O presidente da Deputación de Pontevedra recibiu no Pazo Provincial a Esteban Batallán, trompeta principal da Chicago Symphony Orchestra e tamén profesor en DePaul University e na Civic Orchestra de Chicago. Durante o encontro, o presidente provincial eloxou a figura de Batallán nado en barro. López explicou que dende que Batallán tiña comprado un disco da primeira sinfonía de Gustav Mahler gravado pola Chicago Symphony Orchestra, sempre foi o seu desexo converterse en trompeta principal
da mesma, algo que conseguiu en 2019. Esteban Batallán comezou a estudar música aos 7 anos na Escola de Música de Barro e completou a súa formación no Conservatorio de Música de Pontevedra, no Conservatorio Superior de Música de Vigo e na Escola de Altos Estudos Musicais de Galicia. Ten colaborado con orquestras sinfónicas de todo o mundo, dende España aos Países Baixos, Inglaterra, Suiza, India, Estados Unidos, Francia ou Hong Kong. Ao longo da súa traxectoria gañou numerosos concursos nacionais e internacionais e ten exercido de profesor en España, Inglaterra, Francia ou Estados Unidos, entre outros. Fin de semana festeiro en Valga. O municipio celebrou a súa 34ª Festa da Anguía e Mostra da Caña do país, unindo dous dos seus produtos estrela. Intentamos non perder esas tradicións que hai de antigos cañeiros que había polas aldeas. Van pasando os anos e van pasando as tradicións de avós a pais e pais a fillos, e iso é importantísimo en lugares como Valga, en lugares eminentemente rurales, mayoritariamente rurales e diseminados, pois estas tradicións entendemos que deben de ser respaldadas e apoiadas e, pois dentro das nosas posibilidades estamos facendo. O domingo celebrouse a entrega de premios no Parque Irmáns Dios Mosquera. 33 elaboracións presentáronse este ano ao concurso tradicional da caña, no que se repartiron 1.100 euros en premios. Na categoría de branca, os 500 euros do primeiro galardón levounos Francisco Santiago, de Senín, como o segundo quedou Pablo Quintáns, da parroquia de Baño. En herbas, o gañador foi José Manuel Rodríguez de Coto, que tamén levou o segundo premio na categoría de tostada. Tamén de Coto é Jorge Rodríguez, gañador do primeiro premio pola súa elaboración da augardente tostada. En canto ao segundo mellor augardente de herbas, o recoñecemento foi para Josefina Santiago, de Senín. En canto á 11ª edición da ruta concurso Tapa Anguía, o premio do xurado recaeu en do Río o Prato, pasando pola Leira, do Bar o Pontellón. A súa proposta tamén foi recoñecida como Andil de Ouro. Pola súa banda, prata e o bronce foron para a fabada especial creada pola Cafetería Auditorio e a empanada do Bar Maneiro. Finalmente, os premios do concurso Embelecer Valga foron para os veciños de Valleas, que recuperaron un antigo lavadoiro para a actuación no Parque Infantil de Devesa e para o proxecto de laxes de recuperación da área de ocio Pozo da Lameira. E seguimos en Valga. Alí as actividades organizadas polo Concello no marco do seu agosto gastronómico conseguiron reunir máis de 200 kilos de alimentos donados pola veciñanza que asistiu a estas propostas e que agora axudarán a familias en situación de risco de exclusión social do municipio. Foi posible grazas á solidariedade de todos os participantes nos obradoiro, show cookings e outras actividades gastronómicas que se desenvolveron durante o mes de agosto. Todas eran gratuitas, pero tiñan un carácter benéfico, aportando produtos para axudar a persoas ou familias que pasan por dificultades económicas. Todos os alimentos eran agora clasificados e almacenados polo Departamento Municipal de Servizos Sociais para o seu reparto entre as familias sen recursos. Non podemos estar máis contentos dentro do equipo de goberno, xa non só polos festexos do último día, que foron participación por parte veciñal, xente de todos os puntos da redonda que estiveron aquí presentes, pero independentemente desto, pois hoxe pechamos xa esa etapa do agosto gastronómico, que deixou, como vimos, estes máis de 220 kilos de alimentos que se irán para o Departamento de Servicios Sociais. E, como sempre, tendese que se implantaron estas actividades do agosto gastronómico, tiñan ese carácter solidario, e un ano máis demostraron que, a parte da gran participación nas actividades gastronómicas, pois que a xente ten ese punto solidario. Pontevedra volve ser a sede dunha cita deportiva a nivel internacional. Onte comezou no pabillón municipal o Campeonato do Mundo U20 de loitas olímpicas, que xa colleu os combates iniciais da loita greco-romana. O evento prolongarase ata o vindeiro domingo 8 de setembro, atraendo ata Pontevedra preto de 700 deportistas de ata 85 países diferentes. Pro total do campeonato hai acreditadas preto de 1.200 persoas.
Galicia está representada no campeonato con 4 deportistas: Gonzalo Caparrós en loita grecorromana, Alessandro Yemma e Moisés Bello en libre olímpica e Candela Castro en loita feminina. O gran mestre ucraíno Yuri Solodovichenko fíxose co triunfo no Campeonato Internacional de Xadrez Concello de Rianxo. Máis de 250 xogadores, entre eles os mellores de Galicia, deronse cita neste torneo que se consolidou xa como un referente non só a nivel autonómico, senón tamén estatal. Ademais da competición absoluta, destacou a alta participación de rapaces en categorías de promoción. Resultaron gañadores Manuel Ríos no sub-8, Javier Lehmann sub-10, Nicolás Fernández en sub-12 e Antía Reboredo en sub-14. Tras a entrega de trofeos da mando alcalde e outros membros da corporación, tivo lugar un sorteo de agasallos entre os participantes. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día deste martes 3 de setembro. A actualidade volve mañá, Canal Rías Baixas, a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.